vontade mayoritaria de cambio da ciudadanía trasladada ás instancias políticas, unha derrota do Partido Popular, unha derrota de Feijó e unha derrota do réxime decadente e corrupto que temos, e temos que tomar nota non só para as municipais, sino para as eleccións xerais e para as eleccións a Xunta de Galicia, que si somos quen de artellar esa maioría que quere o cambio políticamente, a derrota do Partido Popular é segura, e iso que se vislumbrou onte, que vai empezar o cambio polas cidades, pero que ten que continuar tanto nas eleccións xerais como nas eleccións a Xunta de Galicia. Se o conquerimos, a vitoria é segura.